Bueno, pois nada, agora viaxamos ata Caldas de Reis, de onde nos ven unha orquesta do máis original da nosa terra. Por certo, aquí temos a carátula do seu disco. Así, maravilloso. Que se vexa ben. Ala, sosteño eu, porque senón tens que facelo ti todo, claro. Pois eles, nas súas cancións, mesturan música de diferentes estilos. Atendan, porque o que van facer é exclusivamente cas súas voces, sin ningún instrumento máis. Atendan, Orquesta Limón. Saúdos para Caldas de Rei, uns fenomenais. Orquestra Limón, chámanse así. Oye, hai que ver, estos rapaces teñen unha sorte porque non gastan en instrumentos. É rentable unha orquesta que canta así a capela. Sí, con el pam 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 bonito, se cubren todo. Pam pam pam, se estamos nosos 4 ahora mismo tamén e podemos facer así pam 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 pam, non gastas en instrumentos. Claro. É rentable. É o único instrumento que sei tocar é de corda, é a campana.